Xornada con resultados de todas as cores na primeira futgal. O Unión achégase á promoción logo de gañar. O Abanqueiro empatou co Cuntis e o Valiño caeu ao amenecer. No grupo 2, a Esteirana caeu pola mínima na casa do líder. A primeira futgal viviu esta fin de semana unha nova xornada da competición, onde os equipos da comarca tiveron encontros nos que se viron moitas emocións. O único que se fixo cos 3 puntos foi o Unión. O Abanqueiro sumou un empate e Valiño e Esteirana caeron nos seus duelos. Os de Asado xogaron no seu feudo, recibiron a visita do Marcón Atlético e tiveron que esmerarse para deixar o triunfo no Municipal de Vilas. O inicio estivo igualado, os visitantes contiveron o ataque vermello para chegar co 0-0 ao descanso, pero todo mudou na segunda metade. No minuto 58, o Unión puxose por diante grazas ao gol en propia de Juan Antonio Suárez. En ese mesmo minuto, o árbitro expulsou por vermello directo o adestrador do Marcón, a Amador Cabaleiro. Os rianxeiros fixeronse con mando do esférico e as ocasións terminaron converténdose en goles. No 79, Cristian Vicente rematou o fondo da portería rival para colocar o 2-0, e 5 minutos despois, Pablo Reboiras fixo o que sería o definitivo 3-0. Importante triunfo do Unión, que se coloca cuarto con 10 puntos, os mesmos que o terceiro, o Ribadumia. No quinto lugar mantense o Abanqueiro despois de empatar na casa co Atlético Cuntis. Vista Alegre abriu as súas portas para coller este duelo no que a igualdade protagonizou a meirande parte do choque. O 0-0 non se moveu nos primeiros 45 minutos e mantívose en case a metade do segundo tempo. Os visitantes quedáronse cun menos no 66 pola expulsión por dobre amarela de Igor Vaz. Sen embargo, foi o Cuntis o que se adiantou no 71. Pouco lle durou a alegría, xa que no 76 Rubén Soto bateu a súa propia portería para poñer a 1-1. O Abanqueiro non soubo sacalle rédito a súa superioridade numérica, polo que o empate seguía lucindo coa subio final. E o Valiño segue a pechar o grupo 5 da primeira futgal. Os de Cabo de Cruz desplazáronse a Talampáns para medirse ao amanecer, equipo recentemente ascendido, e non puderon apenas nin soñar con puntuar. Discorría o minuto 6 cando os do Grove deron o primeiro golpe en forma de gol, diferenza que ampliaron pasada media hora de xogo. O Valiño non puido acurtar distancias na primeira parte e na segunda tampouco houbo sorte. De feito, o amanecer puxo 3-0 no 59. Xa no 85, o xogador local Cristian Ruiz foi expulsado por vermello directo, pero os boirenses non puideron bater a portería rival. No grupo 2 tampouco lle foron ben as cousas a Esteirana, que pasa a ser o penúltimo clasificado. Esta fin de semana xogaron no Municipal de Rebordelo e quedáronse a poucos minutos de puntuar na casa do líder, o Calo. Os muradáns comezaron perdendo co tanto en contra do minuto 5, pero no 9 Uxío Fariños empatou o encontro e no 14 Antón Olveira puxo por diante a Esteirana, 1-2 que lucía no marcador ao descanso. Brai Romero ampliou a vantaxe ata 1-3 no minuto 57, pero o Calo reaccionou, con 2 goles nun minuto empatou a contenda e no 90 deu a volta ao marcador para deixar os 3 puntos na casa. Dura derrota da Esteirana, que ocupa xa postos de descenso ao sumar un punto de 12 posibles.